Esta breve achega á riqueza da linguaxe literaria de Begoña Caamaño, a escritora a que se lle dedica o Día das Letras Galegas deste ano 2026, vaise centrar nas principais personaxes femininas, en concreto en como son referenciadas na súa primeira novela, Circe ou Ao pracer do azul, editada por Galaxia no ano 2009. 8 son as máis destacadas: Penélope, esposa de Ulises; Anticlea, nai de Ulises; Circe, deusa de Ea; Andrómaca, esposa de Héctor; Atenea, deusa, filla de Zeus; Medea, sobriña de Circe; e as curmáns de Penélope, Clitemnestra, princesa de Esparta; e Helena, filla de Zeus. De seguido aparecerán elas descritas baixo distintos puntos de vista, o que engade máis matices, maior profundidade á hora de definilas. Para rematar este estudo, concentrarémonos nos encabezamentos das cartas que se intercambiaron Penélope e Circe a través da plumaxe dun paxaro máxico que falaba. Penélope. Esta é a personaxe que máis datos atopamos na obra. Xunto con Circe, podemos dicir que ambas son as coprotagonistas da novela. Anticlea, a súa sogra, pensa dela a través do narrador, na páxina 13. Digna do trono de Ítaca, dócil e sumisa co seu esposo, respetuosa e servicial cos vellos reis, dilixente nas súas tarefas e con esa mestura de orgullo e de recato, de distancia e proximidade que facían que unha raíña fose non só respectada, senón tamén querida polo seu povo. Vemos frases que abondan nas virtudes da raíña, como nai coidadosa e dirixente, excepcional educación, voz agarimosa e ollar cálido, ou raíña respectada pola súa sabedoría e xenerosidade. Entre as páxinas 28 e 29 saliéntase a súa vestimenta cunha clara intencionalidade. Penélope apareceu na soleira acompañada pola súa familia rexia. Vestía un soberbio peplo azul con esmerados bordados en prata que deixaban ao descuberto os seus brancos brazos. Un pequeno fío, tamén de prata, recollía e trenzaba a súa cabeleira. Era unha indumentaria luxosa, afastada da fastosidade empregada por outras damas nobres de Ítaca. A súa maxestade residía non nas roupas nin nas alfallas, senón na recatada altivez que exhibía e na comedida elegancia de cada un dos seus xestos e andares. Díxenos na páxina 92 que Penélope xa de nova sobresaía, mas na corte de Tindareu eran moitos os que gababan a cálida sensatez da filla de Icario, a rectitude do seu carácter e o prudente do seu consello. O concepto que ten Ulises da súa esposa podes achar na páxina 94. Con todo, Ulises tivera tempo para se decatar da sinxeleza e dignidade coa que a raíña trataba os vasalos, da destreza e intelixencia coa que se ocupaba de todas aquelas tarefas domésticas que lle eran encomendadas e que cumpría con tanta rapidez e averencia que cada día as despensas do palacio estaban máis cheas de toda sorte de provisións. Había máis grao nos silos, máis viño nas adegas e apenas precisaban xa mercar teas aos comerciantes estranxeiros, xa que Penélope ensinara a varias mulleres a fiar tanto o robusto liño como o fresco algodón ou a cálida lá. Por último, Ulises apreciaba a deferencia e o coidado con que a súa esposa trataba a bella raíña, a súa nai Anticlea, e o agarimoso respecto co que se dirixía sempre a Laertes. Precisamente Laertes, pai de Ulises, di sobre a súa nora: sempre fuches muller boa e sensata, ou esposa fiel e prudente. Pola súa banda, Anticlea, nai de Ulises, sinala entre as páxinas 188 e 189. Non podía soñar eu nora máis afectuosa e amável, nin raíña máis sensata para Ítaca, nin muller máis discreta para o meu fillo. Agora quen fala é o fillo de Penélope, Telémaco. Es unha muller notável, sabida, afoutada,
Non vou negar que se tiven por pai un heroe, teño por nai unha muller excepcional. Porén, chegou o tempo en que te ocupes das cousas propias da túa feminidade. Circe achegarse á figura da raíña desde un plano afectivo deste xeito. Miña señora, sodes vos quen debería ser honrada como unha deusa, xa que non se coñece na historia a muller tan desinteresada e con tanta magnanimidade. Agora entendo por que sodes tan amada e reverenciada. Eu mesma, se as condicións que nos unen fosen outras, non dubiduría en abandonar esta miña adorada idea para ter a benaventuranza de vos coñecer persoalmente. Amósase Circe empática coa dor de Penélope nas páxinas 137 e 138. Imaxinou a amargura da raíña, unha muller aínda nova, dotada de notável beleza e de superior intelixencia, que condenaba a si mesma á señaldade e á melancolía por temor a debir nunha máis das numerosas vítimas femininas do amor. Unha muller vital e afoutada que renunciaba á propia felicidade por medo á tolemia e á dor. Unha muller que se abeiraba baixo o pesado manto do deber para reprimir as súas arelas máis agochadas de liberdade e coñecementos. Unha raíña que non reinaba senón que era serva da súa coroa. Unha esposa que non amaba senón que se resignaba. Un corpo que non aspiraba a ser amante senón a se converter en invisível para non ser molestado. Unha mente lúcida e preclara, cuxa única ambición era non tanto que a valorasen e a estimasen, senón que se esquecesen dela, que lle permitisen diluirse no único espazo de liberdade e felicidade co que se atrevía a soñar, a soidade das súas propias divagacións. Porén, Circe ten dúbidas sobre como é realmente Penélope. Así pregúntase: ou era Penélope unha muller rancorosa e arteira no canto dunha das máis nobres e sinceiras mortais como a te do de agora xulgara? No remate da páxina 175, a deusa volve a salientar as calidades de Penélope. A bofé que se encontraba ante unha muller excepcional, pronta na comprensión, adoita na análisis da realidade e moito máis audaz do que a súa proverbial prudencia deixaba adiviñar. Rematamos os distintos puntos de vista sobre a reina de Ítaca co que ela mesma pensa de si. É autocrítica en frases como esta: son unha muller cobarde e o sentimento do deber é o único que me salva da perdición e da loucura. Non ten refugallo o autorretrato que ela fai diante do espello cando agarda no cuarto por Ulises. Mireime nun espello e acheime fermosa, non como a miña curmá Helena, que posuía unha desas belezas que deixaban os homes sen fala nas súas bocas e sen tino nas súas cabezas. Pero era bonita, harmónica nas proporcións e suave nas curvas. O meu cabelo era longo e brillante, e a miña pel branca e morna. O meu rostro era delicado e a miña boca propensa ao sorriso, sen que por iso semellar descarada ou frívola. Pensei que, se ben non era voluptuosa, as miñas eran formas generosas e cumpridas. A mocidade facía que as miñas coxas fosen aínda demasiado estilizadas, pero apuntaba xa maneiras, e adiviñábase en min un corpo destinado a florecer con suave esplendor. Arrubiei nos meus propios pensamentos. Nunca antes así me mirara nin até ese día me preocupara por saber se o meu corpo estaría dotado das proporcións necesarias para ser quen de primeiro ascender e logo calmar os masculinos desexos. Circe. A sona que ten a figura de Circe está recollida nesta frase. Sabíase tamén do enorme desagrado e fastío que sentía polos varóns humanos, dice na páxina 22. A súa amiga na distancia sinala na páxina 32. É, moi ao contrario, xenerosa e benévola cos espíritus nobres e valentes. Sobre Circe abondan os cualificativos, tales como deusa bruxa, nobre feiticeira, deusa benfeitora, sapientísima maga, amável deusa, amante e resoña.
aos que se engaden frases do tipo miña dourada meiga divinal, deusa de douradas trenzas e profundo corazón. Laméntase Penélope da debilidade de Circe. Como podía unha deusa, unha muller tan forte, tan sabia e libre, caer nas redes amorosas de alguén como Ulises? Mais os receos non permanecen. Penélope di: xulgara achar en Circe unha mestra, unha confidente, unha cómplice. Dun xeito agarimoso diríxese a ela: miña bondadosa deidade, miña sabia amiga, miña única luz nesta procelosa longa noite mariña. Por outra banda, Ulises, amante de Circe, reflicte o seu amor por ela na páxina 141. Oh, Circe, miña meiga, dixo Ulises entenrecido, como non hei eu respectar a túa vontade se foi pola túa afouteza en defendela que namorei como nunca antes namorara. Ámote porque és libre, miña señora, e porque o teu amor non me compromete nin te somete. Ámote porque sei que me has deixar marchar sen lerias, nin reproches nin súplicas, cando reúna eu o valor e a braveza necesarias para partir da tua beira. Ámote, miña señora, porque ao te me entregares sempre te reservas. Ámote porque, mesmo cando te amosas agarimosa e maina, te adiviño indómita e salvaxe. Ámote porque sen deixar de estar, vas e ves o teu antollo. Ámote porque te achegas e te afastas nun xogo que mesmo levas a linguaxe, onde tan pronto me atúas como me falas desde a distancia o respecto. Mírote e recoñézome, mas non és máis miña que o esbardío do reflexo na polida superficie. Ulises chama a Circe con agarimo, miña adorada deusa, meu ben querido, e tamén miña amiga, amante loada e prezada. No seguinte parágrafo vemos a unha Circe furiosa, a súa reacción súbita a unha información que acaba de coñecer, na páxina 265. Circe berraba, gruñía, batía coas mans nas meixelas e botaba ao chan con forza todo o que atopaba ao seu paso. O leito, o agocho húmido e íntimo do seu amor con Ulises estaba devastado. As sabas esgazadas, os coxíns rebentados e deitados polo chan. A deusa non paraba de mexer, camiñando incesante dun lado para outro do cuarto, golpeando nos móveis, batendo contra as paredes. Idiota de min, necia, estúpida, parva, babeca máis que babeca, Circe non pasaba de se insultar. Deusa de que? Deusa da estulticia, da ingenuidade. Iso é o que son. Como non o intuín antes? Como puiden non decatarme? Mona, parva, estúpida. Anticlea. Só dúas pinceladas sobre a nai de Ulises e sogra de Penélope. Chámana a bella raíña ou a antiga señora de Ítaca. E o seu home, Laertes, diríxese a ela nestes termos. E ti, nobre afoutada, poderosa Anticlea. Atenea. Na páxina 208, Circe explica quen é Atenea. Atenea é unha deidade case sen corpo e sen corazón, creada sen a necesaria participación feminina, xerada pola idolatría de Zeus que de xeito concienzudo a fixo brotar da súa propia cabeza para contrarrestar o poder das deusas primixenias e precipitar a consolidación da masculina orde tanto entre os humanos como entre os inmortais. Atenea é a deidade que personifica o contrario á natureza. Rexeita o amor e o prazer, ufánase da súa castidade, que quere impoñer como as mulleres mentres favorece e premia as argucias dos homes aos que acompañan as guerras e protexen as intrigas. É peor que era, xa que as envexas desta e os males que causa a outras mulleres obedecen sobre todo a algo tan irracional como os celos.
En Atenea todo é medido e calculado. É a deusa creada para acabar co divinal feminino, para desposuir de poder as outras deusas. Ela é o grande inimigo, pois o seu exemplo é posto por deuses e homes, as mulleres divinais e mortais, como modelo do que deberíamos ser, en contra daquilo que en realidade somos. Zeus fala ás mulleres a través de Atenea para nos dicir que só renunciando a ser nós mesmas e premia as argucias dos homes aos que acompañan as guerras e velaí a escolla que nos propoñen. Non permiten, non conciben un mundo diferente e Atenea é a proba de que calquera outra posibilidade é tan só unha quimera. A información aportada por Circe fai virar de opinión a Penélope con respecto a Atenea. Até ler a vosa carta, únicamente estimaban Atenea unha deusa independente e libre, non suxeita aos desexos de ningún varón, divinal ou mortal, xa que proverbiais son tanto a súa castidade como a súa negativa ao matrimonio e a establecer calquera tipo de relación afectivo carnal cos varóns. Tiña, na miña ignorancia, por modelo e exemplo, sen reparar en que, en efecto, nelas se loa todo o que de viril poida ter unha muller, sen por iso resultar ofensiva aos homes. Atenea non subverte a orde, pois ao seu tratar dunha célibe, a súa independencia non cuestiona o poder do esposo a ningún, e ao se empregar aos designios de Zeus, a súa liberdade non incomoda a lei dos varóns, pois é esta consentida polo pai. Até que a vosa sabedoría me obrigou a matinar no asunto, na divinal de ollos de coruxa, vía eu tan só un reflexo das miñas arelas de independencia e soidade, e non me decatara de que se trata dunha deusa mutiladora no canto dunha deidade creadora, e que a liberdade e a autonomía que semella encarnar exixen un prezo de sangue e belicosidade que realmente nada teñen que ver coa paz e sosego que a miña alma require. Andrómaca. Quen nos descobre o personaxe de Andrómaca é Circe. Sometida, cercada, maltratada, Andrómaca representa a vontade insumisa dos vencidos que nunca claudican. Calada, mas non muda, o seu corpo e o seu ollar saben como lle dicir ao conquistador que nin os seus máis obscenos embates, nin as súas máis virís e apaixonadas acometidas poden provocar nela a milésima parte do pracer que espertaba na súa pel un simple contacto do dedo maimiño do heroe asesinado. Contra do que semella aparentar, Andrómaca é a derradeira e definitiva vitoria de Heitor. Di na páxina 207. Noutro intre da narración, a deusa de Ea di dela: Clitemnestra e Helena. Son as curmás de Penélope. Ela aporta unhas breves mencións das dúas. Clitemnestra, a maior das miñas curmás, a máis arrogante, valente e afoutada de todas nós, a primeira que foi arrincada do noso verxel de ledicia e inocencia, obrigada a marchar soa a un reino extraño para se desposar cun home moito maior ca ela, e que nunca chegou a querer, e que tampouco se preocupou en demasía de saber facerse amar pola súa tan nova esposa. Páxina 131. Non moita mellor sorte mereceu a miña outra curmá, Helena, que desde cativa fora reverenciada e desexada pola súa sen par beleza, é agora maldicida por todas as mulleres, aqueas ou troianas, que perderon algún ser querido na longa guerra iniciada polos átridas, con ela como pretexto. Tamén o matrimonio de Helena foi cuestión de Estado e de alta política. Páxina 133. Medea. É a sobriña de Circe. Esta fala dos seus tempos felices entre as páxinas 111 e 112. Tiña eu unha sobriña, Medea, filla do meu irmán Eetes, e apenas uns anos menor que a min. Era unha rapariga vital e risoña, luminosa como o halo que emburulla a lúa chea, cantareira como unha fervenza e intensa como o debalo do mar.
Corría descalza polas pradarías da Cólquide e meigaba o seu pai coas súas danzas, trasnadas e aloumiños e adoraba o seu irmán con quen compartía xogos e soños. Era unha moza feliz que contaxiaba a súa ledicia a todos os que a amábamos e puña un rumor cantaruxeiro no corazón de cantos a coñecían. Avantaxaba todas as demais mozas do seu tempo en intelixencia e alegría. Ningún saber lle era extraño, nin ninguna dor allea. Coñecía as propiedades de todas as ervas e todos os sortilexios. Sandaba aos enfermos e levaba conforto aos corazóns adoecidos. Ela era, sen dúbida, o ser que eu máis amaba. A parte negativa de Medea, Circe expona na páxina 115. Medea, a miña pobre Medea, a miña tola de amor, a miña enfebrecida, delirante Medea que pensou ser correspondida na súa tolemia amorosa, matou os seus 2 fillos, entregándose á vinganza coa mesma paixón e veleidade coa que se entregara ao amor. O seu nome será maldicido por toda a humanidade até a fin dos tempos. Pasará a ser na historia o exemplo da mala filla, mala irmá, mala esposa e mala nai, e será insultada polos mesmos aedos que cantarán gabanzas a sonxas o heroe cuxa maior proeza foi utilizar, entolecer e desprezar a miña coitada sobriña. E chegamos xa ao punto 9, encabezamentos da correspondencia Penélope-Circe. Hai que dicir que se a linguaxe empregada por Begoña Caamaño en toda a obra é rica e chea de matices, o noso entender loce con máis brillo e originalidade na correspondencia entre as dúas protagonistas da novela. Non só é variada e metafórica, tamén serve para expresar a evolución dunha amizade intensa e vívida na distancia, que comenzou con desconfianza e foi virando en afecto mutuo. A propia Penélope tería que recoñecer que, grazas ás cartas de Circe, era máis forte, máis sabia e non volvería a ser tan sumisa. Os encabezamentos empregados por Penélope son estos. De Penélope, servidora de Ítaca e pupila ansiosa da señora de Ea, a Circe, divinal mestra, paciente amiga, leal confidente. Vemos que a chama miña admirada señora. De Penélope, muller mortal, insignificante e medorenta, chea de temores e de reservas. A Circe, a deusa da alma limpa, divindade que abre camiños no escuro e alumea nas tebras. A suniñar os calificativos, miña amiga amantísima ou miña prezada señora. De Penélope, fiel amiga da señora de Ea, a Circe, a poderosa divindade que me honra coa súa amizade, coa que agardo seguir por moito tempo contando. Aquí vemos que a chama miña señora. De Penélope, filla de Icario e Policaste, esposa de Ulises e raíña rexente de Ítaca. A Circe, deidade soberana de Ea, amada por Zeus e Afrodita, aquela cuxo nome causa respecto e reverencia en quen o escoita e cuxos poderes son coñecidos e temidos en todo o mundo. Aquí chama a Circe miña señora xenerosa maga. De Penélope, raíña e rexente de Ítaca, a súa benfeitora Circe, deusa venerada pola súa honestidade e valentía. Aquí volvo a calificala de miña señora. Miña bondadosa deidade, miña sabia amiga, miña única luz nesta procelosa longa noite mariña. Aquí tamén volvo a calificala de miña señora. De Penélope, humilde aprendiza e merecida elexida, a Circe, nobre mestra e soberana, que me honra coa súa amizade e confianza e a quen prometo amor e lealdade. Aquí califica xa con máis agrimo miña adorada señora. De Penélope, ansiosa alumna e pupila privilexiada, a Circe, a súa ben amada mestra, deidade dotada de corazón máis humano que os que así adoitan de se chamar.
Aquí se agasalla con miña nobre señora, divinal mestra. Pasamos de seguido aos encabezamentos empregados por Circe. De Circe, a feliz amante de Ulises, a Penélope, fiel esposa deste e amada amiga da que aquí escribe. Circe chama a Penélope miña señora, miña irmá, miña estimada Penélope. Da afortunada Circe, rica en anos e en afectos, a súa prezada Penélope, señora cuxa prudencia e discreción só son avantaxadas pola súa sensibilidade e xenerosidade. Aquí xa chama miña benquerida amiga. De Circe, a quen o fado pronto arrebatará o obxecto do seu amor, a súa amiga Penélope, prezada entre todas cantas mulleres teña coñecido e de cuxa amizade me vanaglorio e ufano. Aquí volvo a chamala miña dourada amiga. De Circe, a que pena en soedade eleva na súa fronte a marca da saudade, a Penélope, a súa nobre amiga e gran consolo, a que espera non ter que renunciar xamais. Chámai aquí ben querida. De Circe, señora de Ea, filla de Helios e Perseis, a moi nobre Penélope, raíña de Ítaca, cuxa prudencia sobrancea entre as restantes mortais. Aquí dirixíase a ela como señora e dille tamén o nobre Penélope. De Circe, señora de Ea, da estirpe dos inmortais, a Penélope, raíña rexente de Ítaca. Aquí volve a dirixirse a ela, o que máis acostuma a empregar é miña señora. Chama a atención este encabezamento tan breve, da aliviada Circe a valente Penélope, xa dirixíndose a ela como miña amiga. Rematamos co encabezamento máis longo. De Circe, deusa da estulticia, señora da necidade, a Penélope, cuxa prudencia é merecidamente gabada é quen me lembra que María, os moitos anos da miña vida, ás veces son eu alumna e unha inmortal pode ser a miña mestra. Aquí díxese a ela como miña señora e o xentil Penélope. Concluímos que Circe ou o Prazer do Azul é unha novela que se sustenta na mitoloxía para explicar a realidade que lle toca máis de preto a súa autora, Begoña Caamaño. A obra é, sen lugar a dúbidas, un canto á muller, a todos os xeitos de muller que poden existir, a todas as situacións refletidas na mitoloxía, neste caso na novela. É unha reivindicación do feminismo feita dun xeito diferente, original, e cunha prosa fermosa, cando ten que selo, é incisiva e punzante, cando toca tratar das injusticias ou a degradación do xénero feminino, entre outros temas que se abordan. Os elementos máxicos e fantásticos están tan ben engarzados na trama que, aínda sen sermos seguidores do xénero fantástico, deleitámonos coa obra e desfrutámola plenamente. Un grande acerto da nosa homenaxeada no Día das Letras Galegas 2026 foi lograr esta atmosfera de novela antiga que non nos separa da realidade actual, moi ao contrario, é un vehículo maravilloso para que esa suposta distancia coa modernidade nos conduza, case sen decatarnos, ás situacións actuais da situación actual das mulleres e dos homes, das súas diferenzas e das súas afinidades. A lectura deixa un pozo de positividade, unha esperanza cara a un futuro máis igualitario e menos competitivo. Queremos creer que esa mensaxe utópica poderá deixar de serlo algún día.